Laura é o claro exemplo de que se pode encontrar o amor en Tinder. Sí, E de que totalmente. relacións poden durar. Sí, a ver, podes atopar eso, botar un polvo unha noite, ou podes atopar unha relación duradeira. Que ben fala, Eu prefiero a primeira. Ti, María? Sí, eu tamén. Eu a primeira. Eu depende de con quen. Pero é que, digamos que ti levabas moitos anos usando Tinder, non? A ver, moitos anos no, pero saquinlle moita rentabilidade. Cal foi o motivo? Espera. A ver. Cal foi o motivo polo que ti decidiches descargar esta aplicación e meterte nesta aplicación? Cal foi o motivo? Que quedei solteira. Quedaste solteira, en vez de ir Claro. á salida da misa, dixeches... É que son atea, sei que o da salida da misa non me valía. Pero ahora creo... Pero o da pesca de arrastre tamén nas discotecas tamén era boa opción, pero... É máis ao final cómodo, é máis cómodo a aplicación, logo. É máis útil, no sentido de que eso, o de a pesca de arpón, como decías ti, vale vos ás guapas. As que somos do montón, non. Bueno, A ver, vamos a ver, seamos claros. é morboso. Ten o seu rollo. Ah, Pero porque estás aí no sofá e match. eso, a ver, sí, eso para as mulleres con que respiremos suficiente. Pois homes é máis fastidiado, pero sí que é verdad que en Tinder acabas tendo unha especie de experiencia e xa ves, en plan, ui, este por onde me vai a salir, no. Claro. De feito, hubo tanta experiencia que eu dixen a miña irmán, se o usas, enséñame con quen vas, non vai a ser que a cena de Navidad se volva un pouco incómoda. Sabes? Pero a ver, tamén hai moito engaño no Tinder. Ti xa sabías captar quen te podía engañar ou non? Porque hai xente que minte moito. Sí, é verdad porque a veces si salen demasiado ben as fotos, dis, este non é de verdad. Hai bastante engaño, pero bueno, ahora existe o verificado, como no Instagram. Ah, vale. Sabes, se eres feo, está verificado que eres feo. Ah, estupendo. Esto non lo sabía eu, Esto non lo sabía. Cantos kilómetros fixeches ti co Tinder? A redonda, ou, porque, claro, eu son de Illa de Arousa. Sí. Sendo de Illa de Arousa, ponche a 6 kilómetros tes o amor da tua vida, pero 6 kilómetros é Ribeira. Ou vou en lancha, Como en Ribeira. claro, a 6 kilómetros, a redonda da Illa de Arousa en Ribeira. Claro, vale, E ti sí. mínimo tes unha hora de camiño hasta Ribeira, chego antes a Vigo. Claro. Claro. A ver, que consellos nos das ti para meternos en Tinder? Que te vas meter en Tinder, María? Non, non teño pensado. No, a ver, Para os eu que creo que queiran se ligar, ten, para eu os que creo que queiran se ten ligar. moi mala imagen das aplicacións para ligar. É verdad que antes eran para perturbados, pero hoxe en día perturbados estamos todos. Ah, moi ben, isto está Así fantástico. que- Os titulares que Ten está... un vocabulario Os espectacular, titulares que está dando Laura... Vamos a ver. Son frutera verdulera, se non teño vocabulario, eu apaga e vámonos. Sí, sí, correcto. Bravo. Entón, que consellos nos das? As persoas que están vendo desde a casa queren ligar, están ahora mismo no sofá pensando descargo Tinder ou non, escoiten a Laura e faganlle caso. Vale, Consellos. a min o meu consello sobre todo, se eres muller, respira, porque é o que necesitas. Sí. Se eres home, considero que o tes máis complicado, porque os homes sodes horribles para facer as fotos. Acaban salindo fotos así desde abaixo que só a papada non lle favorece a nadie. Totalmente. Vale. Xa. Facede unhas boas E fotos. tamén se poñen a foto de perfil dun gato ou un animal. Mal. Mal, por aí non vale. Porque nós non queremos ver ao teu gato, queremos ver a tua cara. E ademais é que se estendeu o de sacar as fotos todas con gafas de sol e despois peor, con mascarilla pola pandemia. Claro. Ti xa levas un recorrido, logo che levas... Realmente foi un ano, pero claro, cunha pandemia polo medio, Pero un ano aburreste intenso. moito. Un ano intenso, sí, Aburreste señor. moito cunha pandemia polo Imos che medio. poñer unhas fotos, non, de perfiles de Tinder e ti disnos si nos... si está ben, si por aí é bo camiño ou mellor aí non piquemos, non pagamos match aí. Veña, vale? vamos alá. A ver que pasa aí, a ver que pasa. Fiadevos de... Mal, Mal. mal. Oh, Mal. Chusito, además chamándose Mal. Chusito. Porque, ademais, foto ver, no espello, Vou ler. mal. Chusito 24 a 10 kilómetros de distancia. Non está lonxe, Hola. Hola, mido 1,80 e a miña paixón é o deporte. Encántame viaxar e os animais. Puxen voz así A mí xa como me de- valía, Bien polo 1,80. Mal, unha está tapando a cara. Non se lle ve a cara. Aí, mínimo un orco de Mordor aí Tampouco é detrás. para casarte con él. Sí, Eva, pero a mirar de a Pero cara, vamos mirar a ver, si, ainda que sepan polvo, si o vexe, diste, no, pa que? Igual acabas antes casándote E con que che él. parece a biografía, está ben? Mal, moi genérica. O deporte, viaxar
os animales gustan a todo o mundo. O deporte pode ser mentira tamén. Pero é que é moi... Ti viches algunha biografía no Tinder neste tempo que ti levas así que te chamara moito a atención? Sí. Por exemplo? A verdade que sí. Foi un que realmente, a ver, o chaval non era aí super guapo, pero a mí fíxome que me reíra. Eso é moi importante, Ojo, suficiente porque poñía non che podo prometer que nos vamos a namorar, a casar, a ter fillos, a facernos vellos xuntos, pero sí che podo prometer que che vou a comer toda a pantufla. A ver, Oye, deixeslle macho ou non? dinlle like, ojo. E come ben a pantufla ou non? Non o sei, porque non cheguen a tanto. Pero a ver, eu non lle di like polo feito de que me fora a comer toda a pantufla. Pois é Foi importante. porque foi simpático. O mellor solo era simpático, non comía ben a pantufla. Temos outra foto, a Que ver. me poño nerviosa con este tema, A ver. Se nos aparece esta foto, aquí a quen escollemos. Bueno, a mí vale me calquera. Bueno, xa, a verdade é que é a definición perfecta de dame igual. Cal sea. Pero isto sería real, confiarías nesto? Non, No, porque, a ver, nada. porque Onde ven? normalmente deso suele ser o feo. Pero non hai, neste caso, estes homes non nos hai pola rúa, Ou eu nos vexo, vamos. Esto é inteligencia Onde están? artificial. Onde están estes homes? Onde están, Eva? Non están en Tinder. Téñenos nun cortello todos xuntos e nos soltan, porque eu nos vin nunca na vida. A ver, imos... A ver, mal porque non sabemos cal é. Temos outra foto, realmente. vendi. Aquí están mentindo algo, non? ¡Ah! ¡Chusito! No, es... A biografía é de antes, Eva, pero imos ao ca foto. A ver, ese é o claro ejemplo de chico gamba. Le Gamba. quitas la cabeza y te comes el resto. Chico Gamba, anoten aí. A ver, Chico Gamba, Eva, tapas a cabeza e tiras pa diante. A min váleme, Vale, perfecto. Eu non De sei noite todos os gatos son Ojalá pardos. chegar a casa e descargo a aplicación, Eu creo que vas descargar. Estou moi loca, eu, A ver, ti cando fichas a túa parella actual por Tinder, non? Sí, a verdade que sí. E canto tempo levades? 5 anos e con un fillo polo medio. ¡Bravo! Que conste que eu conozco outros casos tamén que lle pasou con Matías, así que, si tendes suerte, sí que existe o amor nas aplicacións de ligar. Miña irmán casouse tamén con un de Tinder. Tamén? Sí. A ver si é genético. É cuestión de familia. Genético é no punto de que somos feas simpáticas. Bueno, que pesada de Laura con Forte eso. aplauso para Laura. Gracias, Laura. Graciña.